Os nenos e as nenas de Gaza xogan entre ruínas onde as bonecas non teñen cabeza, onde os debuxos colgan calcinados nas paredes dun fogar que xa non é. Aprenden a contar non con pedras ni con lápis, senón con estalos de morte. 1, 2, 3, misiles no ceo. Teñen medo, pero non o din. Teñen fame, pero xa non choran. Teñen nomes que non sairán nos xornais. E mentres un só neno ou nena durma sobre sangue e fume, non haberá paz para os que miran e calan. Sin dúbida, penso que... Podemos aplaudir, sin non? dúbida. Podemos aplaudir a Luisa Pena por la sensibilidade que mostra con este poema de Gaza, sobre Gaza. E ben, animar a xente falar galego. Eu, por suposto, dou todo o meu apoio a xente que vimos de fora e que queremos falar galego. Penso que é necesario. Eu, se vou a Francia, teño que saber hablar francés e se non teño que tirar o diccionario. O que veña de fora, que sepa falar galego e se non que tire diccionario. Si falamos ben, ben. Si falamos mal, xa nos corregirán. E si tenemos que preguntar, preguntaremos. O galego é necesario en a terra. Sin dúbida. Eu penso que o mellor broche, a mellor mostra de que realmente o galego está vivo é ver como tamén, neste caso, Carlos ten a necesidade de transmitir un poema con tanta carga emocional, un poema que fala de Gaza, dese xenocidio que está tendo lugar en Palestina, no idioma galego, no idioma no que se sinte tamén acollido e co que está tamén vivindo a realidade que te por diante, sin dúbida, un broche para min perfecto. E tamén voulle preguntar daquela agora a Bernardo, xa que estamos ahora transmitindo, que nos faga un pequeno resumo de como viu esta entrevista, como viu este feedback que ten tamén que a xente que está ao outro lado, que tamén é a que aprende, que digamos que ten tamén ese test que che di a ti si isto está aí para diante. Estou contento de que se recuperase a conexión, máis triste por moitas persoas que ían entrar a falar con nós desde as súas casas e que nos permitirían ver por dentro esta estrategia educativa de coral, porque é unha estrategia educativa en que participan persoas de diferentes idades e de moi diferentes procedencias. Mais, en fin, o futuro comeza xa e en calquera momento poderemos facer a iniciativa tal como a tiñamos planificado. E dicir eu que Roxín Roxal esperamos que non feche, daquela sempre hai oportunidade de volver sobre este tema e volver convidar as persoas que hoxe non puderon estar con... Non, iso témolo que mirar, non? E temos que facer outra cousa porque, bueno, aproveito tamén para eses 4 ou 5 espectadores que temos neste momento, que non temos máis, para comentarlles que o problema foi un problema técnico e foi un problema da plataforma StreamYard, non? Que non funcionaba. Estaba caída e acaba de recuperarse un pouquiño, por iso acabamos de conectar agora, evidentemente xa con moitísima menos xente, pero vingarémonos de StreamYard, non temos faremos outra cousa noutro momento, xa falaremos para que toda esta xente que desta vez non participou que poida participar, ainda que sexa en liña, algo faremos, Bernardo, Arcadio e Carlos. Se pensaban que se libraban do interrogatorio, que saiban que están ainda no punto de mira. Unha cuestión fundamental. Estamos vos infinitamente agradecidos. Un placer enorme, de verdade. Temos algúns comentarios de cando non saía a emisión,
Lucía Burela, non sei, en directo entrevista, Natalia Cea tamén comentou, e comentou tamén algunha persoa desde Brasil, como é Cristian Sales. Cristian Sales, que pena non poder asistir daqui do Río de Xaneiro a entrevista co mestre Bernardo. Sinto falta das nosas conversas. Preciso voltar a Burela. Eu fun Pois ten en Burela, como sempre, ten a súa casa coas portas abertas e esperámoslos outra vez. moi ben. Da mesma maneira que confiamos en pasar o Atlántico para encontralos ali no Río de Xaneiro. Xa tivemos o prazer de facer de anfitrións pola Mariña. Moi ben. Pois é unha lástima o que sucedeu hoxe, a primeira vez na nosa historia que nos sucede, que non podemos emitir en directo por un problema totalmente alleo a nosa vontade e incluso o noso precario equipo técnico. Desta vez non nos fallou o equipo, se fallara o equipo noso xa buscaríamos como solucionalo, como pasou da última vez e se solucionou no último momento, foi a plataforma StreamYard que caiu, pero buscaremos xeito de compensar. Un prazer. Abre unha xanela para poder falar outra vez de todo isto e voltar sobre o tema. Non hai mal porque... Moi ben. Bueno, finalizamos entón, veña. Obrigado a Veña. todos. Chao. Chao. Chao.